Ola, o meu nome é Eduardo e sou membro da agrupación cultural Avantar. Avantar fundouse hai moitos anos na década dos 70 do pasado século e dende entón ven espallando a nosa cultura galega, a literatura, música e, como non, o idioma. Porque nós, a xente de Galiza, temos un idioma noso e é o noso deber falalo, escribilo, é dicir, coidalo e preservalo. Temos un tesouro dun valor incalculável e é a nosa responsabilidade que non se perda. Co galego podemos comunicarnos con millóns de persoas de América, África, Asia, etc. Sería unha tristura perdelo, non si? Pensáchedes algunha vez que os seres que nos rodean tamén falan galego? Os animais, os nosos, falan galego e teñen nomes galegos. As ovellas, os porcos, as galiñas, os años, e falan galego. Os burros hornean, as galiñas cacarexan, os gatos miañan. E os outros seres vives que viven na Galiza, o carballo ponse moi triste se lle chaman roble, o ameneiro enfádase moito se lle chaman aliso, e o sabugueiro non gosta de que lle chamen saúco. As cousas, os seres vivos, teñen o seu nome galego. É por iso que temos que coñecer o noso idioma, que nos identifica como pertencentes a un lugar singular. Animádevos, o galego é voso e precisa de vos a falar en galego. Imos falar.